Aprende a distinguir vogais abertas e pechadas. Capítulo 19. Hoxe, nas nosas leccións de fonética, imos descubrir un pequeno furadiño que ten a norma. Pero antes, a regra. É máis probable que unha palabra acabada en ola sexa con o aberto, porque son minorías que se pronuncian con o pechado. Ampola, bola, de pan. Cebola, ola, co significado de pota. E tola. O resto son con o aberto. Argola, cachola, camisola, cazola, cola, consola, escola, española, fabiola, manola, padiola, pirola, pistola, raiola, tixola e tamén bola e ola. Ola, o saúdo é con o aberto. Ola! En contraposición a ola, o sinónimo de pota. E do mesmo xeito non é o mesmo unha bola, unha pelota con o aberto, que unha bola, bola de pan con o pechado. Normalmente, cando dúas palabras se escriben igual pero teñen un vocalismo distinto, pónselle un acentiño na que ten o timbre aberto. É o que se chama acento diacrítico. Temos o caso de bola e bola. A pelota leva acento, mentres que a bola de pan non o leva. Pero pasan máis casos. Presa é presa, oso é oso, pola é pola, pero non en todos. Ese é o furadiño. Ai, pelo. Pero non en todos. Ese é o furadiño na norma que vos comentaba ao principio. Non debería acontecer o mesmo con ola e ola? Pois o dicionario di que non. En todos os casos, ola ou ola deben escribirse sen acento. Eche así. Digo eu.